47 estreas en Galicia, 28 estreas en España, 7 estreas en Europa, 2 internacionais e o máis importante de todo, 15 estreas mundiais. Esta é a carta de presentación da 52 edición do Curtas de Vilagarcía. O festival vai se celebrar a partir do 25 deste mes de outubro, ateigando a cidade de curtas e longametraxes. En total vanse proxectar 113 títulos con 31 países representados. Este ano o eixo conductor do festival vai ser Batman. Arrincamos cunha película que seguramente gustará a moita xente, que é Batman, de Tim Burton, de 1989, que unifica unha vez máis a temática do festival que este ano xira en torno ao home morcego. Arredor desta temática terá lugar tamén outra das grandes propostas deste ano. Na clausura do festival tenemos un evento único e moi importante para nós, porque foi producido dende o propio festival en colaboración coa Orquesta Clásica de Vigo. Teremos un concerto sinfónico con máis de 70 músicos en riba do escenario, no que se interpretarán a música, as composicións de Hans Zimmer, de Elliot Goldenthal, todos os que fixeron música para Batman. Pero o festival vai moito máis alá, cun espazo propio para o novo talento galego, a feira de artesanía e obxetos curiosos, a cea do baile dos vampiros e, como non, a visita do Batmóvil á cidade. Unha proposta amplísima que sitúa a Vilagarcía no mapa do audiovisual galego, da península e internacional. Estamos falando do internacional ao local. Pasamos do internacional, que vamos a poder disfrutar de 99, casi 100 estreos, 99, de creadores de todo o mundo, que vai haber estrenos mundiales, a que tamén teñamos unha participación de asociacións locais, como pode ser Coda, Nidia, Clámide, que seguro que van a colaborar en facer esa cea espectacular. Ademais do Concello de Vilagarcía, tamén patrocina o Curtas a Deputación de Pontevedra. Falar en Galicia de cine é falar da provincia de Pontevedra, polo tanto, rememorando aos José Gil, Chano Piñeiro, sucedemos con persoas tan importantes como as que van a pasar por aquí e que a provincia de Pontevedra e Vilagarcía sexa os próximos días e semanas a capital do audiovisual en Galicia é moi importante para todos nós e para a Diputación tamén. O festival prolongarase ata o 3 de novembro. No caso das exposicións paralelas, estarán dispoñibles na Sala Rivas Briones e antesala do Salón García ata o 15 de novembro.